O Campus Terra renovou o convenio a prol do Centro de Innovación e Transferencia de Tecnoloxía. Convenio de apoio ao Centro de Transferencia de Tecnoloxía da Universidade de Santiago no campus de Lugo, desempeñando unha tarefa, como decía o director da Caixa, unha tarefa de relacionar a universidade coas empresas e co tecido empresarial, económico e institucional de Lugo. Pretende poñer en contacto as investigacións que se fan no campus de Lugo, fundamentalmente coas empresas da nosa contorna. A verdade é que con moito éxito nestes últimos anos. Son 23 anos de moito éxito. A Deputación de Lugo asinou un ano máis este convenio que busca impulsar a provincia. Un convenio para promocionar a Lugo como cidade universitaria de 350.000 euros, ou como estamos facendo con outros proxectos como poden ser a Granxa Galloso Castro, para intentar para homologar os títulos da Facultade de Veterinaria. O Executivo Provincial volve a apostar polo Campus Terra. Desde a Diputación que presido, sempre estamos dispostos a cooperar en proxectos e en liderar proxectos que lle den vitalidade, traballo e riqueza, tanto económicamente como de forma intelectual para a nosa provincia. E consideramos que a educación é a mellor ferramenta para garantir un futuro mellor para todos nós, para todos os veciños. Centros de investigación, como a Estación Científica do Courel, poderán contar un ano máis con esta axuda.